O soñador, quisiera ser muñeiro, para me enfoular de farinha levaría, branca pucha non cobraría a maquia. Eu quisiera ser ferreiro, e o ferro ardente forxar, con un martelo na man, petraría sen parar. Quisiera ser mariñeiro, mariñeiro pescador, tería un barco veleiro e unha dorna con motor. Quisiera ser fogueteiro en as festas patronais, tirar foguetes de estalos fenomenais. E se eu fose canteiro, faría un pazo sen igual. O Pombal había de ser o salón máis principal. Máis son un pobre gaiteiro, máis son un gaiteiro pobre. Quedamos sol no agosto, vayamos a choiva se chove. Unha pobre gaiteira, eu son, pequeniña e soñadora. Teño por mestre de música, o merlo máis cantador.